A terceira edición de Ourfest xa está ao virar da esquina. Este sábado 14 de setembro, Espourense abrirá as súas portas para unha xornada repleta do mellor pop rock alternativo. Un festival que en tan só 3 anos logrou posicionarse como un referente da escena musical nacional, e este 2024 non será diferente. Cun cartaz que promete emocións fortes grazas á presenza de artistas como Jake Bugg, Miles Kane e Yard Act, que actuarán por primeira vez en Galicia, xunto a grandes nomes como Teenage Fan Club, Los Enemigos e Caballo Prieto Azabache. Esta mañá celebrouse a rolda de prensa do evento en Espourense, onde participaron Xosé Manuel Merelles, director de Turismo de Galicia, César Fernández, vicepresidente segundo da Deputación de Ourense e deputado de Cultura, Aníbal Pereira, tenente de alcalde do Concello de Ourense, e David Jiménez Zumalacárregui, o director artístico do festival. Unha presentación na que se destacou a relevancia do festival non só como un evento musical, senón como un verdadeiro motor cultural e turístico para a rexión. O director xerente de Espourense, Rogelio Martínez, foi o encargado da introducción. Sempre falamos da actividade feiral, deportiva, sanitaria, e xa casi temos que falar tamén da actividade musical, xa que nas instalacións de Espourense, interiores e exteriores, son moi idóneas para a organización de todo tipo de concertos e festivais. Dende este recinto feiral só podemos decir que estamos encantados de ser a sede oficial dun festival de tanta calidade que permitirá ver en Ourense a grandes artistas do actual panorama musical internacional que compartirán escenarios con grupos clásicos e míticos da música española das últimas décadas. César Fernández, vicepresidente da Deputación, louvou o cartel do festival. Vamos xa, como dicías, pola terceira edición deste Ourfest, que nestes anos, pois, se algo nos demostrou é que unha oferta musical de calidade, unha oferta musical actual e dirixida a público diverso, pois ten como consecuencia, como repercusión, pois a atracción de visitantes e un importante efecto dinamizador da economía do territorio. Nese sentido, pois as administracións públicas o que nos corresponde nese caso é apoiar, intentar sumar esforzos, botar unha man, pois para facer realidade actividades como esta que teñen unha repercusión moi positiva para nós. Eu quero felicitar aos organizadores do Ourfest por ofrecer unha vez máis un cartel diverso con música actual, pero con clásicos, e aquí vou meter a cuña como Los Enemigos, que a min encántame personalmente. Entonces, a verdade é que quero felicitalos pola elección artística e musical. Estou seguro de que vai a ser un éxito, e nada, decir que a Deputación e é unha aposta tamén do presidente da Deputación, pois seguir apostando pola cultura, por reforzar a actividade cultural e musical, en este caso na nosa provincia. O representante do Concello, Aníbal Pereira, destacou o papel das institucións nestas iniciativas. A verdade é que é un placer estar aquí representando a institución local. Sempre digo, eu suelo estar aquí máis por temas do índole deportivo, donde, gracias a Dios, estamos aquí recurrentemente moitas veces, porque é unha das mellores formas que temos de vender, como son reiterativo nesto, a nosa maravillosa cidade. Neste caso toca uns grupos musicales que estou lendo aí, que me parece que son extraordinarios. Penso que, como dicía Rogelio na súa presentación, acercará a Espourense a miles de persoas. As institucións estamos para apoiar este tipo de iniciativas. O tempo de ocio, o tempo onde a xente se divirte, penso que a veces está infravalorado. As institucións temos que dar un pasiño, máis que un pasiño temos que colaborar. As nosas vidas solemos levantarnos a primeira hora da mañán e os días suelen ser dunha monotonía absoluta. As vidas de moitos ourensáns, as vidas de moitos galegos, as vidas de moitos españois, europeos incluso, e que todos poñamos o noso graíño de arena para que a xente sea un pouquiño máis feliz, e actividades desta índole fan a xente un pouco máis feliz, pois penso que as institucións nos ten que encontrar sempre apoiando e colaborando. Escoitamos a David Jiménez, director do Ourfest. Al igual que en las dos ediciones anteriores, lo que hemos buscado es un poco primar la calidad sobre la cantidad. Nosotros siempre hemos definido que el Ourfest
es un festival boutique y como tal definimos pues que la gente esté en un entorno cómodo, en un entorno magnífico para el desarrollo de un festival de este tipo como es Expo Ourense y sobre todo para el desarrollo turístico de una ciudad como Ourense a la cual atraemos un montón de público de todos los lugares de España, incluso del norte de Portugal. Rematou o turno de intervención Xosé Manuel Merelles. Para Turismo de Galicia, para a Xunta de Galicia, é unha satisfacción pois comprobar como unha institución como a Diputación, ou outra como o Concello da cidade de Ourense e outra como Expo Ourense e a Xunta de Galicia pois foron quen de xuntarse para conseguir que hoxe Ourense pois sexa a sede de un dos festivais, eu diría, máis importantes de España, agora mesmo non só de Galicia, porque sí que hai que dicilo que lograr aunar e xuntar aquí a artistas desta calidade con esta especialización, como decía David, pois é difícil e esa aposta por a calidade máis que pola cantidade, pois é o que penso que pensamos na Xunta de Galicia que é o que este festival fai que sexa tan importante para a cidade de Ourense, porque As entradas para a terceira edición de Ourfest, que comenzará en Expo Ourense ás 17:30 horas do sábado, están á venda a través de ourfest.gal e ataquilla.com a un prezo de 40 €, máis gastos de xestión.